Bueno, como xa sabedes, o escaparate aposta polas entrevistas. Hoxe de entrevistado temos a Ramón Nicolás. Que para que non o coñeza é profesor, crítico literario, traductor, colaborador do suplemento Fugas de La Voz de Galicia e entre moitísimas outras cousas. E vaia, que non para un momento. Benvido, Ramón. Hola, Ramón. Hola, boa tarde, encantado. Igualmente, que tal? Moi ben, aquí agardando a vosa chamada, a vosa entrevista. Graciñas. Grazas. Bueno, nada. acabas de presentar a túa última novela, Lápis da noite, fai Sí. apenas 2 meses. Nos poderías contar así por riba de que trata? Ben, bueno, é difícil de sintetizar. Na realidade, bueno, é unha novela, si queredes, pois de carácter histórico, no que recupero fundamentalmente, bueno, un acontecemento, un suceso ao principio, que ocorreu ao principio da ditadura cívico-militar argentina, no que foron obxectivo pois da máis cruel represión, un grupo de mozos e mozas, de adolescentes, que constituíu pois o que se chama la noche de los lápices, non? Entón, no meu libro o que fago é unha referencia a ese acontecemento, bueno, facendo unha ficción sobre o que ocorreu eses primeiros días de setembro do ano 1976, vinculando de alguna maneira con outras historias xa máis produto da ficción relacionadas pois cun personaxe que sai de Vigo e que sofre un exilio político nos tempos do franquismo, pero logo despois na ditadura argentina outra especie de exilio. Entón, basicamente, bueno, pois esa novela na que intento un pouco recuperar, bueno, fragmentos da memoria común entre Galicia e Argentina, bueno, e un canto un pouco a liberdade e evidenciar un pouco que o que aconteceu naqueles tempos, pois pode acontecer outra vez. Entón, un pouco, basicamente, ese o argumento, non? Que interesante. Pois, Grazas. máis especificamente, que foi o que te levou a escribir este libro? Sempre o digo nas presentacións, basicamente son 2 elementos que confluíron. Un, que ten que ver coa miña profesión de docente, entendendo un pouco que boa parte da mocidade ou do alumnado co que eu traballo é tamén un alumnado comprometido con moi diversas causas, non? Entón, daquela, a primeira pregunta que se me veu á cabeza foi que pasaría se de súpeto houvese un cambio na situación social e política, claro. E todas esas persoas que mostran certo grau de compromiso pois visen ameazada a súa propia integridade persoal polos seus compromisos coas causas xustas, do máis diverso, non ten por que ser exclusivamente político, sino tamén social. Iso por un lado. E por outro, confluiu con a experiencia que tiven a sorte de vivir, que foron, foi unha viaxe moi rápida a Buenos Aires, o ano 2012, da man de Celso Emilio Ferreiro, porque daquela era o ano do seu centenario, e convidaronme a impartir unhas conferencias ali en Buenos Aires. Entón, o coñecemento da cidade, bueno, claro, que é unha cidade que impactou en min, e daquela, bueno, pues, resultado deses 2 elementos foi polo que saiu Lápis da noite. Lápis da noite. Dentro do mundo no que traballas está cheo de personaxes moi importantes. Tes algún referente como Celso Emilio Ferreiro ou algunha persoa que te serve de inspiración para poder escribir? Sí, ben, a ver, a figura de Celso Emilio Ferreiro para min é fundamental desde o punto de vista do ensaio e da análise. Eu hai algúns, bueno, cando era estudante xa era un autor que me gustaba, o que nunca imaginei é que tempo despois pois podería realizar unha edición da súa poesía e sobre todo, o que foi o que máis me marcou, pois unha biografía moi ampla que apareceu tamén no ano 2012 co título de Onde o mundo se chama Celso Emilio Ferreiro, e que de alguna maneira, bueno, foi o resultado de bastantes anos de investigación e de traballo e de axuda tamén por outro lado que recibín, que tamén sempre o debo de dicir, da Fundación Celso Emilio Ferreiro, que sempre me abriu as súas portas. Tanto me abriu as súas portas que me integrou nela como patrono, non? Entón, daquela foi toda unha sorte atopar ese obxectivo de traballo. Entón, en fin, como referente, pois de alguna maneira sí, porque a miña vida como crítico, como ensaísta, se vinculou pois cara a ese obxectivo en boa parte, inda que tamén, en fin, prestei atención e presto a outros autores como Manolo Rey ou como o poeta ourensán Manuel Luis Acuña, que siguen sendo tamén obxecto da miña atención crítica, non?
Non sei a outra parte da pregunta, porque unha era de Celso Emilio, non sei a outra. Non, era se tiñes algunha persoa que te servise de inspiración para escribir. Non exactamente, quero dicir, a min, bueno, acompáñanme moitos autores e moitas voces da literatura galega desde sempre, desde que estudaba na Facultade de Filoloxía en Santiago e que foron, pois, do meu aprezo, non sei, pois o propio Uxío Noboneira, por poñer outro caso, porque son autores que me atraen, non? O propio Celso Emilio, como che comentei, pero tampouco, quero dicir, non me considero especialmente acompañado, non? Por algún que me pode servir de inspiración para que o traballo literario. Si, en parte, algúns deles foron objetivo da miña interpretación ou do meu traballo crítico en distintas publicacións, pero, bueno, como autor, si é que te referías a iso de Na Noite, de Lápis na Noite, tampouco ningún en concreto, non? Foi un pouco un resultado que eu creo que teño que entender tamén como froito un pouco deses 30 anos casi que levo exercendo a crítica literaria e lendo, non? Entón, de alguna maneira, iso vaiche creando un pouso que a mellor, pois, de alguna maneira se viu tamén aí reflectido nesta novela ou na anterior, no Espello do Mundo, unha que publiquei hai un par de anos. O mellor esta pregunta é algo difícil. Non, máis difícil que de responder. Que como cree que está o panorama literario en Galiza na actualidade, neste momento? Bueno, é complexo resumilo, desde logo, iso sí. Eu sigo contestando esa pregunta porque xa formularon xa máis dunha ocasión e hai mesmo bastantes anos atrás. Eu sigo mantendo a mesma resposta. Eu creo que estamos agora, como mesmo hai 10 anos, nun panorama literario no que se caracteriza fundamentalmente pola pluralidade e pola heteroxeneidade. Quero dicir, calquera persoa que queira ler un libro, dependendo dos seus gustos, eu creo que agora mesmo en calquera libraría pode atopar autores e autoras que publican libros en xéneros moi distintos. Se alguén lle gusta a novela negra, vai ter novela negra de calidade. Se alguén lle gusta a novela histórica, tamén. Se alguén lle gusta a novela de aventuras, pois tamén. Se alguén lle gusta, non sei, calquera outro xénero, eu creo que vai ter opción para asomarse nas novidades editoriales. Se falo de novidades, non? De xente que está publicando agora, pois con resultado, eu creo que moi satisfactorio, non? Entón, ese é o rasgo principal, o meu ver, do sistema literario galego, a súa amplitude de miras e a súa heteroxeneidade en canto a temáticas, xéneros e distintas voces. Totalmente de acordo. E outra cousa, como última pregunta, poderías contarnos algún proxecto futuro? Xa estiveches en Pontevedra presentando un novo libro, visitarás algunha cidade máis? Ben, respecto da novela, eu xa vai concluindo un pouco o período de presentacións, porque levo a novela apareceu no mes de xuño, presentei en Vigo un par de veces, presentei en Pontevedra, como dis, hai cousa dun mes, tamén, noutra feira do libro en Pontareas, presentei en Compostela semana pasada, e agora, case xa, por último, esta vindeira fin de semana, na libraría Trama, en Lugo, un sábado pola mañán, que é un horario así un pouco curioso, por lo menos non teño presentado ningún libro un sábado pola mañán, esperemos que a cousa resulte ben. Pode sair ben. Sí, pode. Eses horarios así vermú, pois ás veces tamén poden animar a moita xente. Entón será en Lugo o vindeiro mércores, non? E eu creo que de alguna maneira xa vai dando un pouco o que o ciclo, polo menos de presentacións, vai dando cabo. Outra cousa será a posibilidade de poder manter con vida a novela en clubs de lectura, que xa teño acordados 2 ou 3 tamén para o futuro, pero que o ciclo así un pouco de presentacións eu sospeito que xa conclúe o vindeiro sábado, sí. Pois alégrome moito que todo vaya ben. Así, moitas grazas. Sí. Rápidamente temos un xogo que se chama Que preferirías? Non sei se o coñeces. Se coñeces, así algo para romper un pouco, non sei. Algo distinto, diferente, nunha entrevista. Encantado de participar. A ver, son rápidas, as preguntas.
Sí. A ver, eres dos que madrugan para escribir ou dos que escriben ata as tantas da noite? Madrugo moito. Vale. Sí. Eres Antes dos escribía polas madrugadores. noites, traballaba polas noites, pero debe ser que vou maior e entón xa as noites o que necesito xa é dormir. Descansar, pero descansar. Nunca, non teño ningún problema en madrugar. De feito, sempre madruguei. Cando estaba na facultade, o único que iba a primeira hora da xente coa que vivía no meu piso era eu. Eras dos raros, Que dos raros. vende atrás, sí. Vale, que preferirías? Escribir un libro moi exitoso pero con moitísimo traballo de fondo ou un Sí. que o proceso de creación foi moi divertido pero que quede no anonimato? Bueno, a mí, non sei, é unha pregunta complexa. A mí realmente a escrita é algo que non me resulta en absoluto nada divertido. É dicir, é bastante exixente. Claro. Sí, perdón, é bastante exixente, no, para min. Claro. Agora, eu tal vez quedaría coa primeira das opcións que me comentas. Sí, Como último, Sí. traducir o libro de Belén... Bueno, traducir o libro non, pero escribir a biografía de Belén Esteban ou a de Paquirrín? A pregunta máis difícil Mira, de todas. podo vos asegurar que ninguna das dúas, pero aínda que me ofrecesen moitos euros. Ramón, por favor. Non creo que escribira ninguna desas Vaya. dúas. Tal vez de outros personaxes, pero ningún deses dous me resultan moi... Vamos, non teño confluencias nin empatías con ningún dos dous. Bueno, de verdade, moitísimas gracias, Ramón. Un Nada. encanto de Un persoa. placer. Bueno, falar encantadoras contigo. vos, moi agradecido pola atención e polas preguntas que me fixestes, encantadísimo. Graciñas, Encantada. xa leremos o libro. Grazas, Eso, moitas todo o grazas, mundo Vicky. a Lugo este sábado. Moitas grazas. Gracias a Hasta ti. logo. Hasta logo. Hasta loguiño, hasta logo, grazas.